Erundina Abreu Guerra, nacida en Lourizán, nací no ano 32. Criei-me a servir na praia a mariscar, desde pequenininha, desde a idade pouco máis de 4 anos, ou de 4 anos já iba com minha nai à praia. Os birbirichos para matar a fame, e os mexilões para matar a fame, e os caramuchos para matar a fame. E agora não podemos ir nem colher um birbiricho para comer. E fui toda a vida à praia. E a idade de 65 anos, botaron-me fora, porque claro, antes non se cotizaba, pero despois se cotizouse. Eu, como xa me era tarde, cando non quixen a cotizar, non se nos dou por a cotizar, unhas a cotizaron, outras non a cotizaron. As que a cotizaron, unhas tamén saliron despois, tiñan que pagar para ir traballar, pero para cobrar non cobraron. E eu, pois tampouco xa non fun, nin cobro, nin teño paga, nin teño nada. E que máis queres que te diga? Ademais, eu a Ribeira conozo a dir de a punta da lá de Mollabao hasta a punta de Marín. Fomos de noite a mariscar, a roubalas, cando andaban os contramestres atrás de nós, coas bengalas e con todo. E fomos toda a vida, para vender, mas para comer. Que daquela era o que se comía, que íamos aos birbirichos para facer un buliño de masa na lareira ou como se podía para comer. E agora morremos á fame e non podemos entrar na praia para nada. Eu que te podo dicir, demais eu conozco onde estaban as dúas hermanas, onde estaban as pedras carneiras, onde estaba a pedra Fulchán. Eu conozco toda a praia. Agora nin hai praia siquiera como antes. Antes había 3 clases de marisco na nosa praia, bueno, da meixa. Había a babosa, había a fina e había o berberecho, había o caramuxo, agora hai 50, non sei de onde veu, nin onde non veu, pero agora diz que hai 50, que eu xa non me acordo a poñer os pés aí embaixo. Desde a idade de 65 anos, teño 77, non volvín, aí abaixo placeres. Que hubo de morrer con o susto que levei daquela. Depresiaste, collín depresión. O sacarenme da praia así, sin deixarme ir nunca máis aí a nada, nin a nada, nin... A min amas a todas. Que agora a praia non é dos pobres, agora a praia é dos ricos. Eu non me parece mal que non cobre, porque non paguei. Moi ben, estou de acordo. Pero penso que para coller un día e dicir, bueno, pois, querer coller unha caldeirada de birbirichos para matar un deseo, e que non se poida, iso tamén é moi triste. Despois de criarte na barra, e de traballar tanto aí na barra. Pois ti que te criaches na praia, mentras poides, porque eu penso que se hoxe me deixan ir na praia, que eu que tiña máis saúde que teño. Porque eu estuve 3 anos con a depresión. Tería certeza outras cousas na vida, polos fillos ou pola vida ou polo que sea, pero a minha depresión veume da praia, cando me quitaron da praia.